Muy buenas, María. Mira, te comento lo que tienes que hacer en la tarea 1.2, ¿vale? Mira, simplemente vas a Google. Ahora mismo no sé de qué especialidad eres. Hay algunas especialidades que a lo mejor es más difícil de encontrar contenido, pero no te preocupes. Nos da igual la especialidad, aunque intentamos que busquéis de la vuestra porque así vais encontrando materiales. En realidad, lo único que queremos que hagáis en esta tarea es que aprendáis a descargar y a subir, ¿vale? Entonces, abrimos una pestaña, vamos a Google y pues buscamos, por ejemplo, vamos a buscar, si no encuentras de tu especialidad, no te compliques, vete a especialidades que son más sencillas de encontrar, como matemáticas, lengua, historia. Si yo pongo, por ejemplo, historia H5P, me van a salir, vamos a ver, por ejemplo, aquí puede ser que haya alguna, sí, puede ser que haya alguna. Nada, sigo, tiven que parar un momento a grabación. Decía, ¿no? Por exemplo, é buscar actividades dese estilo, de historia ou de matemáticas ou de algo que sexa sinxelo, vale? Porque a veces hai especialidades que non é fácil. Eh, entón, unha vez que atopas unha actividade H5P que podes descargar, ti o vas o vas a ver porque vas a topar estes botóns que aparecen aquí debaixo. Este que pon reuse é donde se descarga. Pode aparecer como reuse ou como reutilizar, ¿vale? Si pinchas nel, en reuse, subes un pouco ou baixas hasta que atopes este recuadro que sempre aparece, ¿vale? A veces non aparece en pantalla, pero está porque está arriba ou abaixo. E dalle a descargar o arquivo H5P. Ben, xa está descargado e agora me vou á aula de prácticas. Activo edición, engado unha actividade ou recurso e pincho no H5P de cor negro. Vale. Me veño aquí onde pon cargar, pincho en cargar, cargo o ficheiro, o busco, o teño que buscar no como se chama, no ordenador, que é este de aquí, doulle a abrir e doulle a usar. Vale, xa está cargado. Ahora hai que esperar un poquinho porque a veces tarda un pouco en cargar toda a información. Aí está cargado. E agora solamente nos quedaría unha cousa. Mira, si veño a donde estaba a tarefa, sí? A ver se aquí sae. Mira, aquí non hai información da autoría como se chama? Da tarefa, vale? É dicir, non sabemos quen a fixo, nin a licencia que ten. Vou intentar buscar outra para que vexas ese exemplo. Vou buscar en matemáticas, que suele haber máis. Matemáticas. Aquí, por exemplo, hai moitas. Vamos a ver, unha por aquí calquera. Pois esta mesmo. Baixamos un pouco. Mira, aquí aparece o de reuse, pero tampouco hai información da, da licencia. Vamos a ver se por aquí hai algún que teña información da licencia. Se non, cambiamos de actividade. Ou explicoche de outra forma. Bueno, para que apareza información da licencia, debería aparecer aquí. E entre estes dous, ademais, mira, como por exemplo esta que atopei por aquí, esta, non, esta non, esta foi a que subimos ti máis eu. Esta, ves? Debería aparecer algo como dereitos de uso ou copyright, algo así, vale? De forma que si ti clicas, pois apareceche información pois de quen é o autor e cal é a licencia. Esa información aquí donde subimos ti máis eu a tarefa, que esta, hai que metela, vale? Hai que vir aquí onde pon metadatos e poñer o nome do autor e a licencia, vale? Si non tes información do autor, como eu o único que quero saber é que ti o sabes facer, pois en vez de poñer ningún nome, pos descoñecido, vale? O poñer descoñecido, escolles unha licencia calquera, a que che dé a gana, sí? E daslle a gardar autor, xa queda o autor gardado,
co nome de descoñecido, e guardar metadatos. Hai que darlle a guardar autor e guardar metadatos. E entonces, cando lle demos a guardar, mira, vou activar estas dúas opcións para que vexas o do copyright. Vou a darlle a guardar e presentar e quedaría algo tal que así, cando cargue. Esperamos un segundiño que cargue. Aí está. Vale, ves? Aparecería o botón de reutilizar, aparecería os de dereitos de uso e este de embeber que xa veremos en que consiste. Vale, entón, eso é o que teño que ver eu. Lembra, descargamos a tarefa. Si a tarefa como esta ten botón de dereitos de autor, pois apuntas quen é o autor e a licencia que ten, vale? Ese autor e esa licencia sería a que poñerías aquí nos axustes cando ti cargas a tarefa no apartado metadatos. O autor, que neste caso puxemos descoñecido, e a licencia, vale? Que non hai información do autor, pois así, descoñecido, escolles unha licencia, daslle a guardar autor, guardar metadatos e gardas a tarefa. Isto dos metadatos é moi importante porque en todas as tarefas do curso sempre tedes que cubrir o metadatos e se non os cubrides vamos a decirvos que o cubrades. Entón, que pasa? Que esta é a única tarefa que o autor digamos nos sodes vos. A partir do módulo 2 vos xa empezades a crear tarefas e entonces no nome do autor ti vas ter que poñer o teu nome, digo no módulo 2, vale? Das a guardar ao autor e ti escolles a licencia que queiras que teña a tarefa que crees, vale? Pero eso xa sería para o módulo 2. E nada máis, eso sería o que terías que facer. Saudiños.